Os portos galegos experimentaron neste primeiro cuadrimestre do ano un incremento do 13% de tráficos comerciais con respecto ao mesmo período de 2017. Destaca, entre outras, a importante suba do peirao da Pobra, con 36.000 toneladas descargadas, que supoñen un aumento do 30%. Os tres primeiros portos nesta clasificación son o Porto de Cariño, o de Ribadeo e o de Cee. Desde o punto de vista do peirao de Pobra do Caramiñal, onde se concentran uns moi importantes tráficos de túnidos conxelados que se descargan aquí con destino á industria transformadora importante que hai no Barbanza, decir que se incrementaron un 30% entre o ano 17 e o primeiro cuatrimestre do ano 18, desde o punto de vista que estamos falando das 28.000 toneladas movidas en ese período de tempo no ano 17 e as 36.000 deste ano. Son as cifras que avaliamos de xeito positivo, de xeito que amosan a importante actividade económica que por este peirao pasa e con destino a esas industrias. No que respecta ás descargas de peixe fresco, Ribeira segue a cabeza dos peiraos autonómicos, con 31.000 toneladas descargadas neste arranque de ano. O primeiro é, como dixen, Ribeira, o segundo é Burela e o terceiro Celeiro. Entre as dúas cuestións, entre o peirao comercial de Ribeira e o de Pobra, se concentra, como queda manifestado, ese movimento tan importante, tanto de pesca conxelada, túnidos, ou de peixe fresco, que redunda, por suposto, nun sector punteiro para a economía do Barbanza, como é o sector transformador, o sector que ten que ver co mundo do mar.